Si siempre dices que sí a todo, este vídeo é para ti. Así que, quédate. A ti, quen che dixo que por ser boa persona tes que aguantar de todo? Pregunto, Ser amable non significa ser gilipollas. Bueno, nin ser gilipollas nin que te podan pisotear, claramente. De feito, eu creo que poñer límites non é nada malo. Que pasa? Que cando se empezas a poñer, pois a xente non o encaixa ben. Aprender a decir que non é unha virtud que non todo o mundo ten, en realidad. Vamos, eu xa vos digo que eu non a teño. E, encima, as persoas que saben poñer límites saben apartarse de quen non as respeta. Protegen a súa paz mental sin sentir culpa, amigas. Bueno, sin sentir culpa e non toleran faltas de respeto por non quedar ben con nadie e dalle igual. E eso mira, de verdad, eu pagaba. Poñer límites non te fai mala persona. Faite unha persona que se respeta a sí misma. Decídeme que opinades vos sobre poñerlle límites á xente. Adiós!